Ola amigos, hoxe vimos a complementar un poquinho máis o ritmo dos vasos vamos a empezar con un ritmo máis sinxelo. Vamos a dicir Ana come pan. Entón vamos a facer Ana come pan. ¿Sí? Ana come pan. E cambiamos de man. Ana come pan. E cambiamos outra vez. Ana come pan. Ana come pan. Ana come pan. Damos dous con este. Ana, dous, pan. E agora dous. Dous. Está? Vamos un poquinho máis rápido. Un pouco máis? Vamos alá. Unha, dúas e tres. Ana, come pan. Ana, come. Bueno, nós os que tuvemos o privilexio de nacer no canto da area, bueno, en Estribela, na taberna de Pepita de Nantes, había un home que era Daniel Carracho que tocaba todo tipo de percusión e el facía isto perfectamente, lembrade. Vamos a complementalo coa segunda parte do exercicio pasado. A ver, Inés, como era? Lembrades? Vamos outra vez. Moi ben. Lembrádelo. Practicámoslo outra vez. Veña, unha volta máis, a ver. Vamos, Inés, unha volta máis. Ben, e agora vamos a intentar tocar os dous xuntos, vale? Cada un facendo a súa festa. Lembrade que nos collemos estes vasos de plástico que aproveitamos dos festivais que hai en Galicia para facer estas cousas, pero antes facíase con cuncas de viño. Vai? Sí. Bueno, esperamos que os gustase moitísimo e que Para pasades un practicar bo rato. Como? Que practiquen moito. Pois xa sabedes, practicar moito e lembrade, quedar na casa. Son poucos días os que nos quedan. Vamos!